verdad. Sí, perdón. Mira, vai a ideas máis boas, para decorar o fogar e ideas tamén boas para agasallar este Nadal, imos vos as dar nós. Porque as xoias de ouro igual son unha boa opción, agora que o ouro está a alza. Atendede porque o ano pasado por estas datas o gramo de ouro de 24 quilates, mirade, estaba case a 60 euros, ainda non chegaba. 60 euros o gramo, pero ollo porque este ano, mirade a cousa como foi para arriba. Estamos falando de máis de 80 euros o gramo de ouro de 24 quilates, así que espiño, mellor é o momento de vender esas xoias que temos na casa ou de fundilas que non utilizamos e mira, ti sacamos os pesos. Home, se hai lingotes nas casas que leven os lingotes. Ai, dende Eu non o logo. teño, pero se tedes xoias... Pero atención, Rocío, porque aquí tamén é moi importante que a veces non o sabemos, ten que haber un control moi estricto, porque imaginadevos que entran ladróns nas nosas casas, levan as nosas xoias e van a fundir o xoieiro. Non, os xoieiros, como a Marcos, teñen que pasar os datos de todas as xoias que entran á Policía Nacional e a partir de aí dá luz verde se non son roubadas para poder facelo ben. Atended os detalles que nos trae Iván. Achegas o Nadal, esa época de suba de prezos e moita xente precisa algo máis de liquidez neses aspectos para moitas compras que logo veñen encima. E estamos hoxe con Marcos, aquí na xoiería Granalla. Queríamos falar, Marcos, por exemplo, dese ouro que parece sempre o valor seguro. Este lingote que temos aquí, canto pode valer? Para poñernos en contexto. Sí, pois mira, este lingote que son 100 gramos de ouro de 24 quilates costa xendía uns 8.000 euros. 8.000 euros. Estamos falando de que o ouro vale cartos hoxe especificamente nestas datas. Está a 80 euros o gramo, pode ser un valor que non é habitual? Sí, prácticamente o máximo histórico. Estuvo un poquinho máis alto hai uns días, pero está nos máximos históricos neste mes. Vale, pois a xente que ten xoias na casa, o impulso primario é traelas e vendelas porque necesita algo de cartos. Unha señora ben, dache estas xoias e como se procede? Sí, pois o primeiro fago unha inspección así visual por riba para ver se detecto xa algo que sexa ou non ouro, e despois pésase para darlle unha primeira valoración, claro. Correcto. Neste caso temos preto de 18 gramos, 17,70. Multiplícase sempre diante do cliente, dáse o precio, neste caso ronda uns 50 euros gramos. Serían 885 case euros. 900 euros. Case 900 euros. Unhas xoias que teñen que despois levar un control para que non se saiba que son roubadas, o sea... Sí, claro, nos tomamos sempre os datos da persoa e as fotos das pezas porque hai que levar un rexistro. Correcto. E esa persoa pode levar este diñeiro ou podese facer unha xoia con eso, que sería xa nesta parte de atrás que tes tú, non? No taller, claro, podemos facer xoias. Pois, se nos ensinas estaremos encantados. Sí. Tú primeiro, Marcos, vamos a ver que outras opcións temos, aparte de levar ese diñeiro, pois podemos facer esta fundición e pois vamos a facer unha pequenísima demostración aquí na parte de atrás no taller de Marcos. Como sería? Sí, neste caso, se temos unha cantidade moi pequeniña, podemos facer así, con este soplete aquí en riba deste ladrillo de fundición, non? Vamos ver como o ouro enseguida se derrete. Rapidísimamente, ademais. Rapidísima, sí, sobre todo nestas cantidades. Se temos que facer unha cousiña de pois un colgantiño de un par de gramos, unha cousa así, podemos fundir aquí. Aí ves, xa teño ouro fundido, lingote. Ahora, o soltar xa se solidifica. Moi rápido botámoslo un segundiño aquí. E ese sonido que quería captalo porque sí, é brutal. Para que lle quite o óxido de a fundición. Correcto. No caso de que tengamos que facer unha peza máis grande ou tengamos unha cantidad máis importante de ouro, temos que facelo con outro soplete e botaríamos pois, nun molde deste tipo, por exemplo, non? Cando queremos facer chapa unha vez que enfríe, nos retiramos o lingote que queda de ouro de 18 quilates, que é o ouro co que traballamos maiormente no taller. Como pesa este ouriño, Valor seguro para moita xente, non? Pois sí. Pois Marcos, moitas gracias por esta demostración e con este ouro na mao vamos dar un paseo por aquí, por Pontevedra, para saber canto sabe a xente de aquí da cidade, se teñen ouro, se non se venden, pois temos que enterarnos. Adiante. Vos tedes xoias, tedes ouro na casa? No. Nada de nada? No, a ver, por min particularmente no. Tengo ouro, pero comprado. Estou casado logo, teño aneles, sí. Eu ouro non teño, pero unhas cousas de ouro, sí, de herencia familiar. Tes heredado ou comprado por ti? Compré heredado por mi madre, me compraba sempre. O meu ouro pouco, pero sí teño moita saúde. E tú crees que hoxe é mellor ter ouro que ter cartos na casa? Yo creo que ni oro ni cuartos, no se puede tener nada en casa. En casa mellor nada.
Pois se tú crees que xa non se conserva tanto, non hai tanta xoia... No, penso que non. Sacando algúns sectores sociais que lle gusta facer certo exhibicionismo, penso que un pouco as persoas que somos un pouco normales, a ver, temos algunhas xoias, pero as naturais, porque tampouco nas usas no día a día. E vendiches algunha vez ouro? No, no. Vemos aquí postos como este de compro ouro, compro plata. Vos credes que moitos se desfixeron de xoias que viñan herdadas ou que compraran por necesidade? Pode ser, non sei, no meu caso non, pero pode ser. Pienso que sí, a lo mejor la gente más necesitada, ¿sabe? Puede ser que sí. Tú crees que a xente parte desas xoias as vendeu, desfíxose delas para ter algo de liquidez? Bueno, vendo a cantidad de locales que abriron dese tipo, parecería que sí. Parecería que foi un negocio, sí. Eu penso que normalmente non se vende porque teñen unha carga emocional. Claro. Pero cando hai necesidade, pues véndese todo. A cousa está como está, os cartos non chegan a nada, vas ao supermercado, para encher o carrito, vete las negras. Xa. Se ten uns ouros, uns pendientes, un anillo aí, un reloj que non usa, pues claro, remata o precio que sexa. Eu vou contante sonante. Se hai cartos gastanse así nos tes, amólaste. Efectivamente. Amólaste. Tú crees que fais verdadeiro negocio aproveitarnos un pouco estas tendas da xente? Nun porcentaxe alto seguramente sí. Hombre, yo pienso que sí, todo depende de la demanda que haya también. A río revolto, ganancia de pescadores, eso xa se sabe como é. Pero bueno, sempre que a compraventa é legal, Tú saberías decir a canto pode estar o gramo de ouro hoxe? non teño nin idea. Nin idea. Non practico ese tipo de maniobras financieras. Estas datas está a 60 euros e hoxe está a 80. Cando hai guerra no mundo, cando hai inestabilidade, o único valor refugio é o ouro. Entón, claro, os mercados apostan por ouro, e entón, claro, sube o precio. Tú crees que a xente invirte en ouro para desfacerse de cartos que teña... Sí, a xente inverte en ouro. Un pode ir ao banco e pedir un lingote de ouro e vendenlo. Yo lo considero una buena inversión, ¿sabe? Una cosa que tienes ahí. Ouro, sí. Claro.